A partir das vindeiras semanas isto estará completamente prohibido. O Concello de Pontevedra cortará o tráfico desta rúa co obxectivo de convertela no patio do Colexio Froebel. Ao igual que aconteceu na rúa Raíña Vitoria, o goberno local instalará uns morróns coma estes para prohibir a circulación. Ademais, durante o tempo que dure o recreo, os residentes non poderán acceder aos seus garaxes. Todos os vehículos dos veciños, de servizos, etc., que tivesen que entrar, faríano pola zona que está máis cerca de chegar aí e sairían por esa mesma zona. Para que os vehículos podan entrar e sair sin ningún problema e para que o patio da escola funcione ben, o que temos é que suprimir a zona de servizos. Esa vai ser o réxime xeral, unha vez que a Xunta nos pida isto, e o réxime durante o horario de recreo, que sería de 11:30 a 12:15, xa para botarlle uns minutos antes e uns despois. Non se podería entrar en vehículo privado de ninguna maneira na rúa Afonso XIII. O Goberno municipal toma esta decisión despois das críticas xeradas tras o corte ao tráfico da avenida Raíña Vitoria, un corte que, segundo o edil de Obras, non xerou ningún tipo de problema entre a cidadanía. Está funcionando correctísimamente, non está dando ningún problema, non hai engarrafamentos, non hai retencións, case que non hai despistes entre as conductoras e os condutores. En realidade, pois non hai ningún problema. O que reflicte eso de están aproveitando para penalizar máis e agora nos quitan os coches de outro sitio é que existen grupos políticos en Pontevedra, o Partido Popular ou Ciudadanos, que non están de acordo con esta política que é un exemplo mundial e que ten a Pontevedra convertida nunha das cidades con maior calidade de vida do mundo. Non terminan de entender que a prioridade son as persoas, non os vehículos. E me parece bastante claro que a proposta que facía onte o Partido Popular prioriza as persoas que pasan en coche, que poden ir por outro sitio dando unha volta de medio kilómetro, de 500 metros, vale, sobre as nenas e os nenos que entran e saen do instituto. Ademais do peche desta rúa, Demetrio Gómez anunciou hoxe unha medida que afecta a rúa Palamios. Pedíronos algúns veciños e veciñas desa rúa que viven ali, que teñen ali os seus garaxes, os que teñen os garaxes, digamos, detrás do Sánchez Cantón, que invertísemos o sentido de circulación no treito que xunta a rúa Palamios con Rosalía de Castro. Non ten ningún efecto sobre o sistema xeral de circulación de Pontevedra, pódese poñer perfectamente no sentido que solicita a veciñanza do barrio, e se eles consideran que é máis cómodo, pois damoslle a volta. Seguiremos estudando o que acontece na zona, e se vemos que hai que facer algún outro axuste, pois como dixo outro día César Mosquera, pois irá facéndose ao longo dos vindeiros días, vale? O peche da rúa Alfonso XIII será efectivo nas vindeiras semanas, cando a Consellería de Educación formalice a solicitude do Concello. Ademais, o Goberno local non descarta estender esta medida a outras zonas da cidade.